benvidas e benvidos o corazón da esencia galega. Queremos darvos as gracias por acudir un ano máis a cita con estes premios da denominación de orixe Ribeiro, premios que celebran hoxe a súa 8ª edición. E temos que saudar os profesionais de distintos puntos de Galicia e do resto de España que se achegaron hoxe aquí para vivir este serán connosco. As autoridades, os nosos premiados e moi especialmente os viticultores, os adegueiros e os colleiteiros que fixeron e seguen a facer a historia desta denominación, a máis antiga de Galicia, algo do que non nos cansamos de presumir. O Ribeiro é Galicia, o Ribeiro somos os galegos. E, aínda que hai moito camiño percorrido, queda moito camiño por diante. A nosa bagaxe de historia e patrimonio súmase a forza que dá a unión. O Ribeiro, sodes todos e cada un dos que o conformades, pero é innegable que a única maneira de afrontar os retos que os novos tempos poñen ante vos é traballar xuntos. E hoxe reunímonos aquí para brindar polo gran momento dos nosos viños e para recoñecer o bo traballo dos nosos colleiteiros e adegueiros. Empezo eu, vale? Empezas ti ou a túa parte e eu donde ponto briñan, vale? Moi ben. Falamos na prehistoria, no tempo dos neandertais, do tempo do home do Cromañón. Do tempo, efectivamente, foi aquí cando se produciu a chegada do viño, do tempo do home das tabernas, que é o home que foi o primeiro en facer viño no Ribeiro. Pois chegou o cuñado cunha pajita, cunha erva, que non había pajitas de plástico antes, cunha erva chupou daquel líquido e foi a primeira vez que un home do Ribeiro e unha muller, porque dixo ya muller, chupa daqui, Pepe. Un home e unha muller, pois probaron o viño do Ribeiro, o clero en xeral foi gran coñecedor do viño. É dicir, foron grandes amantes do, non sei se pode dicir amantes dun cura, pero que claro, a profesión de sacerdote, de cura, de todo isto, pois conleva pois ter que inxerir unha cantidade de viño. Non, é verdade que non coincide que a que recomendan os médicos, sabes? Sobre todo a fin de semana. O fin de semana, pois, e cada vez máis hai menos curas e o viño sigue sendo o mismo. Entón, romper unha lanza, non? A favor deses curas que están facendo tanto polo, non sei se é Ribeiro, donde sea. Eles creo que consagralo valelles de todo, eh? Cisterciense, que non é fácil de decir. Bueno, eso tamén o sabía, sí. Que son cistercienses. Tamén o sabía, sí. Os religiosos que estaban aquí e foron uns dos grandes impulsores para a zona do Ribeiro. Ah. Pois foron os inventores da cisterna, non sei se isto sabías. Igual estou falando cousas que nunca se oíron aquí e extrañame, porque xa é a 8ª edición, a ver se vou ter que volver todos os anos. Las adegas. ¿Dice adegas en castellano? Las bodegas. Las bodegas de denominación de origen Ribeiro, distinguen co premio Muller e Viño 2019 a María Isabel Mijares y García Pelayo. Os quiero porque sois el mundo del vino y eso ha sido mi vida. Y quiero ofrecerlo a todas las mujeres que están en este mundo. No ha sido fácil entrar. Los hombres habéis sido unos excelentes compañeros, pero os ha costado trabajo renunciar a nosotras en la casa, en el hogar, para que pudiéramos dedicarle la vida al vino. La viña nace, vive, se reproduce, llora cuando le hieren las heridas de la poda y triunfa cuando viene el momento de dar fruto. La viña es mujer. O premio á mellor tarefa de comunicación 2019 é para os programas O Agro e Labranza de Televisión de Galicia.
son 27 anos de emisión ininterrumpida, pero a min gostame sempre indicar que este programa incluso é anterior, inda que sexa curioso, á propia Televisión de Galicia. Moitas grazas. A denominación de orixe Ribeiro quere distinguir co seu premio máis senlleiro o Vida entre Vides a Emilio Rojo. Vou a retomar unha frase do gran Frank Sinatra, antes de morrer, que deu orden que no seu epitafio puxera lo mejor está por llegar. Esto es todo. Esa especial atención aos viños galegos como os do Ribeiro, ese querer achegar algo máis, é o que se quere agradecer con este Premio de Honra 2019 a Paradores de Turismo. Gracias de verdad por este premio a Paradores. Decíais que Ribeiro es esencia galega, Paradores es esencia galega. Así que no tengáis ninguna duda, gracias por el premio de hoy, de que Paradores va a seguir siendo un aliado desde luego de Galicia y de productos de calidad como es el Ribeiro. Muchísimas gracias. Viño que vivín eu, cando era rapaz, cando me babou e miña aboa non me vían. Entrábamos ali, donde tiñamos pipotes grandes. Aquel viño seguramente fixaron algúns dos vosos pais ou dos vosos avós e mirado que saiu. Así que, quero decir que traballade con cabeza, vale? Facede bo viño porque chega a moita xente. Propoño unha axencia espacial para conquistar Marte e convertir o planeta roxo no planeta tinto, vale? Hai un ano, neste mesmo foro, dixen que nacía un novo Ribeiro, que alborexaba unha nova esperanza. Hoxe, esa esperanza bota corpo nun proxecto sólido, estable, eficiente e sen tutelas. Un Ribeiro dono do seu propio futuro. As botellas que conteñen viño do Ribeiro levan consigo o sabor da terra. A etiqueta do Ribeiro, pois sabrán que moitos, moitos outros elementos. Non sempre é todo o coñecido que debería, porque son cousas que non veñen na etiqueta. O Ribeiro é unha historia e o Ribeiro é un futuro. Eu penso que o Ribeiro deu orixe ao resto das denominacións galegas e tamén é un pouco se o buscamos o compendio de todo aquelo que distingue as outras catro denominacións de orixe galegas. Lo máis bonito de los vinos del Ribeiro é su forma, su volumen, esa mezcla de brío e ternura que tienen, en la que en un momento dado pueden ser adustos y recios y en otro momento se acuerdan del paisaje donde nacieron y se vuelven tiernos. Cando me preguntan que hobbies teño, pois eu sempre digo sentarme a unha mesa, comer e beber con calma e conversar. Ese é o meu deporte favorito, non? E, sobre todo, son moi fan dos blancos do Ribeiro. E nos tintos estou empezando a selo tamén, pero hai que apretarlle. O que realmente encho espírito é verlle un viño de Ribeiro e mangarlle unha centola. Eu creo que iso é maravilla. Yo soy de Ourense, toda la vida he conocido y consumido vino de Ribeiro, me gusta mucho el vino a nivel personal y mi relación es emocional, familiar, geográfica, de todo tipo, así que la verdad que siempre me he sentido como muy, muy unida a la tierra por ser de aquí y al vino por ser un producto típico de nuestra tierra. Yo creo que al final
donde hay calidad siempre se termina viendo. Y esto es igual aquí que en Madrid que fuera. Por cierto, hace una semana estuvimos en Madrid organizando un salón y aquello fue impresionante, la acogida que tuvo.